Benvido. Grazas, moi Benvido. amable. Benvidos vos ao camerino do Garufa para que a xente Vale. vexa o que é este camerino Pois por nada dentro, mellor que non? eso. Bueno, pois, non sei, te empezaría por preguntar, tes conciencia de cando sintiste a chamada Sí, disto? mas acordome perfectamente. Se era xoven, Foi un día, tería, non sei, 5 anos. oh, 5 anos, por aí. E contei un chiste nunha, en serio, nun festival parroquial de Vila García. E a máis acórdome do chiste. Contei, no, tivo un éxito enorme. E quedeime con aquela sensación de, carai, non, isto é maravilloso. Entón, desde entón, levo algo así como 2500 actuacións intentando repetir aquel éxito. bo. Non sempre o consigo, non? Jova, o sea, que foi, digamos, un xogo de neno. Te iba a decir se era como un xogo de neno na escola, e así é, polo que Foi me un está xogo, sí, contando, sí, está sí, moi ben. foi un xogo. Te sentistes axudado, te sentistes amparado, apoiado A ver, por o teu entorno? en casa teño 3 irmáns maiores, tiña, que infelizmente unha morreu o ano pasado, Pili. Pero sí, en casa cantábase moito, éramos 6 irmáns, entón, bueno, 5 naquel momento, Alberto naceu máis tarde, e había moita guitarra, moita canción, moita festa, moita alegría, moito tinglado. Pero non, cando me decidín a facerme actor en casa non me entendían nada, e cando renunciei a un posto por oposición na radio, en casa ainda entenderon menos. Pero unha vez que vas tendo máis ou menos éxito e te van vendo e tal, van aceptando, e ao final casi chegan incluso a sentirse algo orgullosos. Traballaste nos primeiros momentos na radio, Na non? radio, Na sí. radio, como comunicador, que é o que decía Sí, antes, sí, facendo empecé nos 40 entrevistas. principales. Bueno, empecé antes cun pequeno programa sobre música que se chamou Vainilla na SER, en Radio Galicia, en Santiago. E aí logo xa me fixeron presentador de 40 principales, presentei os 40 principales cunha vaca. Ela opinaba e eu daba a razón ou non, dependía. Ela me dicía, bueno, a mí non me gusta tanto, decía eu, non? E calcetaba mentres presentaba. Bueno, logo pasei a Ondas Galicia e de Ondas Galicia a Radio Autonómica e aí estuve unha época ata que Eduardo Alonso me preguntou se me apetecería volver a facer teatro, porque eu xa fixera teatro co grupo Ítaca en Vila García, con Eduardo Puceiro, con Manuel Millán, con Tacho Somoza. Fixéramos nunha compañía de teatro, fixéramos As Laranxas máis Laranxas, e despois a historia do zoo de Eduardo Albí, que esta foi, creo, a primeira función que se fixo en Galicia utilizando o chamado método Stanislavski, que é o método, que como se chama en teatro, o método, non? O método do actor studio, non? Que era o que sabía Puceiro, e tivemos profesores, Arnold Taraborelli, xente así, que nos veu dar Begoña Valle, Elio Pedregal, que nos villeron dar cursos, aulas, e empezamos a traballar como se traballa no método, desde dentro hacia fora, a memoria emotiva intentando buscar unha emoción e todo iso. E creo que fomos os primeiros. Naquel momento en Galicia facíanse un teatro moi expresionista. Non? Pois estaba Roberto Vidal Bolaño, o propio Eduardo Alonso, Xulio Lago, a xente de aquí de Coruña, Manuel Lourenzo, claro, Miguel Pernas e tal. Pero o teatro que facían era máis expresionista, non? Máis influenciado polo estilo alemán, e nos chegamos co Actor Studio e un pouco creo que modificamos un pouco. Tamén ao mesmo tempo chegaron os Sartello desde Vigo, Morris, toda esta xente, e de alguna forma introducimos novos métodos de interpretación aquí. Sí, entendo, porque que diferencia hai? Como se enfrentan a un papel para televisión, para cine, para teatro? É distinto e non o é, porque, a ver, cada personaxe é un reto, non? Cada personaxe é un reto, e cada personaxe quere algo diferente, depende do tempo que teñas, porque ás veces te chaman antes, agora afortunadamente danme tempo. Houve unha época que me chamaban para o Hospital Central de hoxe para a semana que ven e prepara un lanzador de coitelos con acento serbo-croata, que mo pediron. Si, como preparas un lanzador de coitelos con acento serbo-croata nunha semana? Quería ver eu a Bardem preparando eso. No, ou a Daniel Day-Lewis, non? Preparando nunha semana un personaxe. Pero ti ben pode. Non, é imposible preparar nada nunha semana, pero agora dame tempo para Fariña, tiven 6 meses para preparar o personaxe,
e aí podes estudialo, podes mirar vídeos, podes darlle voltas na cabeza, falar coa xente que coñeceu a Ouviña, podes realmente documentarte, preparalo ben. Para o último do caso Asunta poden falar cos policías aquí en Coruña que levaron o caso, en fin. Chegaste a falar con eles, Sí, sí? sí, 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 ademais son xente extraordinaria, estupenda, sí, sí. A clave é poderte documentar, sabes? E se o personaxe necesita engordar ou adelgazar ou cambiar ou buscar un aspecto ou buscar unha forma de camiñar, de moverse, de expresarse, non sempre tes tempo. E para teatro é un proceso como máis concentrado, son como 3 meses que vas a tope ou 2, pero tampouco é tanta diferencia en meterte na pel de outro, intentar entender esa cabeza, ver o que necesita, ver o que ti podes aportar a ese personaxe, e a partir de aí tirarte en plancha, non hai máis. Claro, pero o traballo, unha vez que está funcionando a peza teatral, unha vez que ves a grabación, está feito, pero a mí resulta moi difícil, pareceme a mí que é máis difícil que te corten en cámara, vamos a hacer outra toma, Depende, home, non, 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 depende, mira, por exemplo, non, é que depende, cada rodaxe é distinto. Eu acabo de rodar con Sorogoyen en Los Años Nuevos, unha serie moi chula. Eu teño un capítulo onde fago o pai da rapaza protagonista, non? E é unha cea, estamos ceando todos xuntos. Só rodouse 4 noites consecutivas, comendo de verdade, onde nos deron absoluta liberdade. Bueno, eu acabei que era que nos daban, bueno, non sei, unha cousa de carne. Eu acabei de comer carne aqueles días, Dios mío, non podía máis. Pero rodouse en tempo real, consecutivo. Era moito máis fácil que cando tes que ir para atrás para diante, en que punto estou, en que situación estou. Pero bueno, en teatro tamén, de repente, cada noite tes que ir a 1000 por hora e non sempre estás ben. Tampouco o mesmo rodar despois de comer que a primeira hora da mañán que ás 4 da madrugada. No caso Asunta, claro. rodamos moitísimo ás 4 da madrugada, e eu ás 4 da madrugada non son persoa, son unha piltrafa humana. A esa hora non estás pa nada. A adrenalina te axuda, pero é moi difícil ter concentración, ter reflexos, ter... Entendo. Acabo de rodar agora un personaxe moi chulo que acabo de rodar nunha película que se estreará pronto, Rondallas, con Daniel Sánchez Arévalo, un personaxe moi chulo, un alcohólico, un tipo que lle falta unha perna, un personaxe moi chulo. Moi Yayo chamase. Eu rodaba en agosto con 6 prendas de roupa, sudei, adelgacei 10 kilos facendo ese personaxe, de todo o que sudei, porque era como ir nunha sauna. Entón, claro, eso a xente non o sabe, ti estás o que estás, e a veces é máis fácil e a veces non, depende do personaxe, depende do papel, depende da circunstancia, non? Supoño que isto mesmo é o mesmo que cando faz un monólogo, non? O monólogo, en que te inspiras? Sí. É unha ocurrencia? Non che sei dicir. Agora hai tempo que non me saen monólogos novos. O último que fixen creo que foi o de Amancio Ortega, o de Galizara, Sí. que é bastante Sí. coñecido. E este foi a idea que me deu a cabeza. Foi un día que dixen, coño, se os jeques árabes compran equipos de fútbol, porque Amancio Ortega non compra deuda de Galicia e nos quita de deudas, non? E pareceume que tiña sentido, non? E a partir de aí elaborei o discurso. Wow. É a idea, pero debo recoñecer que hai tempo que non se me ocorren ideas novas. Pois, no Garufa hoxe vou probar unha crónica dunha viaxe que acabo de facer por México, pero é moi difícil realmente unha idea que poida sorprender ao público, é moi complicado. Eu o que pasa é que teño moito repertorio de atrás, Este recurso. que fun parindo durante 15 meses nun pub en Santiago, no Modus Vivendi, antes no Atlántico, depois no Modus. Cada luns eu intentaba levar material novo, cousas novas, e intentaba levar cousas novas, e aí fun creando un repertorio que aínda manteño desde onde en tirar. Estea, que aínda me funciona, sí. Alguna vez te ha pasado que
algún chiste, algún sketch que ves ti que non funcionaba Onte, co público, sí? sí, Onte? onte provei aquí no Garufa, Sí. hai unha historia de México e houve unha parte que non funcionou. Que a xente estaba, bueno, atenta e calada e en silencio e respetuosa, pero que non había risas, que non había tal. Entón, hoxe vou non cambiar. Jova. Porque isto vai así. Quero Sí, dicir, sí, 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 sí. proba erro, proba erro, proba erro. Eu que son autodidacta, eu son un actor con unha formación fundamentalmente autodidacta. Entón vas aprendendo dos erros. Claro. Vas vendo, isto non me quedou ben, aquí me equivoquei, aquí non o fixen ben, aí non me gustei. E aí vas intentando cada vez ir mellorando. Canto de certeza hai en iso de o público distinto según que lugar, según que... Eso é a pura verdad. O público é diferente en cada lugar. Pero o mestre Cadaval, o gran mestre Kiko Cadaval, di que o público é un animal de múltiples cabezas, non? E di que eu son un domador de públicos. Típico de Kiko. Pero é verdade que o público, por exemplo, do interior de Galicia é moito menos expresivo que o público de costa, que é moito máis expresivo, a veces incluso demasiado expresivo. O público de Coruña é enormemente cariñoso, o público de Lugo é sensacional. Eu se tivera que escoller a mistura perfecta de público sería a mistura entre Lugo e Pontevedra. Collería a mitad de Lugo, a mitad de Pontevedra e aí sairía o público ideal, creo. É que Creo. por eso que dis, por o monólogo que falábamos É que de... levo tantos anos. Claro, son 2.500 actuacións por aí, das 2.500, pois 2.000 serían en Galicia. Eu non sei cantas podo levar en Coruña, pero Pues mira, eu levo 30 sobre 100 ao mellor pode levar actuacións en Coruña. E creo que as últimas 50 deberon ser 50 cheos. Probablemente no Colón, solo con Sí. Touriñán, deberon ser Bueno, como 30 cheos. E vai máis a xente aos teatros. Non sei por que razón. Está moi ben. Despois está da moi ben. pandemia hai como unha necesidade de Sí, sí, disfrutalo, sí, sí. de ímolo gastar. Xa está ben, sabes? Eu creo que hai un pouco eso. É que os teatros están cheos. Mm. Eu non sei como non pasa no cine, pero os teatros están cheos. Sí, sí. Ahora mismo que va a vir aquí a Coruña, de donde está Morris, es que para pillar entradas Bueno, es que é pero que eso imposible. xa foi difícil en Madrid. Eu fui a ver a Madrid e non vexas para conseguilas en Madrid. Joder, es que eu non conseguí. É que 1936 é un obrón, É unha cosa. Son casi 4 horas, pero está súper ben, é tremendo. Mira, te autocensuras Moitísimo. Unha barbaridade. para non ferir susceptibilidades. Absolutamente. A xente non sabe ata Sí. que extremo é un mido as palabras. Porque o bonito é que pareza que esbardallas, sabes? A expresión esbardallar, que é moi galega, é moi de botar por fora e esbardallar, non é así. O discurso está, pero medidísimo, ao milímetro. Eu mido cada expresión e intento profundamente non ofender. E iso que, pois, por exemplo, onte, mira que non soltei barbaridades, pero soltas barbaridades con sentido. Quero dicir, se eu utilizo unha frase das aboas que din me cajo hasta nas ferraduras do cabalo que levou a Cristo a Jerusalén, e logo di, Dios me perdone. Que isto é o que din as abuelas, entendes? Entón, se unha abuela di Dios me perdone, despois da frase, xa está. O asunto está exculpado. Eu mido moitísimo eso. Bueno, porque tamén é verdad que hoxe en día é tan fácil meter a gamba. Mira, pasoume aquí en Coruña o ano pasado, ou fai 2, presentei a unha monologuista negra e soltei unha broma que soltei miles de veces de un yonki daqui de Coruña que lle di aos negros, negro de mierda, vete pa tu comunidade autónoma, non? A tipa enganchou no mal e colleu tal rebote que me quería denunciar. E eu dixenlle, pero que non o entendiches. Pero estaba completamente obcecada, non? E gracias a Osvaldo Digón, que é unha maravilla e que serviu de mediador, e que acalmou e dixo, non, é que non escoitaches o que dixo Carlos, te quedaches solamente coa cáscara, non te quedaches co que estaba contando de verdad, que estaba denunciando a un tipo racista, facendo a parodia de, Sí, sí, non? sí. Pero menudo rebote que lleva a rapaza.
E agora a mínima te metes nun berenxenal que pa qué, mira o que lle pasou a Quequé, mira o Sí, que sí, lle sí, pasou sí, a sí. Robert Bodegas, mira o que lle pasou a outro de máis alá. Méteste nun berenxenal. Mira, contoche unha anécdota que hoxe en día me tería levado á cárcel, creo. E non pasou nada porque eran outros tempos, fai un montón de anos. Estreando un espectáculo que se chamaba Humor Negro, en Pontevedra, con un músico africano, Manecas Costa. Había un momento do espectáculo que eu facía un poema que era Rodo Porno, e era un poema con música del no que denunciaba a explotación de un actor porno negro, non? Eso denunciaba o poema. E para ilustralo, teñamos unhas imágenes distorsionadas, pornográficas, pero distorsionadas, como Sí, as que sí. había de Canal Plus, que non se Sí, veían sí, antes, sí, sabes? sí. Bueno, os técnicos calcularon mal a distancia, de forma que da mitad do auditorio para baixo estaba distorsionado, pero da mitade para arriba non. E estreamos con 750 chavales de instituto de 13 a 16 anos. Dos da mitad para arriba bramaban a gritos porque estaban vendo unha escena porno perfectamente durante 10 minutos. Nós non entendíamos o que estaba pasando. Hasta que logo nos dimos conta que foi un cálculo na distorsión. Si eso pasa hoxe, eu estou na cárcel. Porque teríamos ofrecido porno a chavales de 13 anos nun espectáculo de teatro. E foi absolutamente sin querer. Non pasou nada, non tive ni siquiera unha carta de protesta, non sei, eran outros tempos. Sí, Hoxe en sí. día estaría crucificado e a miña carreira probablemente estaría acabada. Pero ti mira o que dis que eran outros tempos, Mm, es que sempre pensamos naqueles tempos, mm. e resulta que hoxe sería peor. Moito peor. É que é increíble. Moito peor porque alguén tería filmado con un teléfono e estaría subido a redes, claro. Joder, queda moi pasmado. É que eso é así. Quer dicir, hoxe, Sí, calquera sí, sí. cousa que fagas, o que diga eu aquí esta noite, vai haber alguén grabando cun teléfono. Imagínate que me pase de alguna forma, eso mañá está nas redes e se fai viral e chega a millóns de Sí, persoas. sí, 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 é así. E antes, non, antes ninguén filmaba con nada e non pasaba nada, podías decir o que quixeras, claro. Pues te iba a preguntar a seguinte, pero casi me has respondido que si con os anos, sabendo si sigue existendo ese medo escénico, Sempre, claro, sempre me poño nervioso, sempre. Sempre o día que non sempre, me poña verdad? nervioso creo que me retiro. É curioso, é unha cosa É curiosa, por a respeto, xente home. experta. É por respeto, é por intentar facelo ben, é porque cumplir as expectativas dun público que comprou unhas entradas, que veo aquí, que aparcou, que deixou os Sí, críos sí. coas nais, que buscou canguros, que se organizou, que ven con unhas expectativas e intentas cumplir con esas expectativas, nin máis nin menos. O sea que con os anos, para ti sí que hai un cambio na visión de como responde o público hoxe, de como se traballa hoxe, con respecto a aquelas épocas, É distinto, obviamente, tes máis responsabilidade e tes que ter máis cuidado. porque a experiencia pesa, verdad? Pesan son os anos, joder, non me fastidies. Eu espero seguir a outro ritmo, claro. De feito, o espectáculo que presento agora chamase A Penúltima. A E penúltima. chamo a penúltima porque me gusta esa expresión de vamos a tomar a penúltima. A penúltima non quere dicir que sexan dúas. Igual son máis. Pero si é verdad que igual é a penúltima. Ou igual é a última. Eu non teño intención de xubilarme, si teño intención de espaciar máis, esta semana eu teño 4 actuacións, esta semana. Entonces un pouco o plan si antes podía facer 120 bolos por ano, que os podía facer, Jo, pois pasar xa a facer 40 ou así por ano e creo que son suficientes. jova. Cambiarías algo si en el caso de comenzar de novo te arrepentes de algo? Cambiaría moitísimas cousas, home, por suposto que me arrepinto de moitas cousas, non vou facer a de Edith Piaf, non, rea de rea, non me arrepinto de nada, claro que me arrepinto. Eu dixen que non a Cámara Café, por exemplo. E ofrecíame un papel chulísimo en Cámara Café, e dixenlle que non.
Joder, que porque esas... non me esperaba o éxito de Cámara Café. Cando me ofreceron, dixen, un rollo con unha cámara diante dunha máquina de café, non me parece nada interesante. Dixen que non, dixen que non a moitas cousas, e a veces te equivocas, acabo de dicir que non a tu carga me suena, non quixen marchar a vivir a Madrid nun momento en que o meu representante me dixo vente pa aquí, vente para aquí, eu dixen, no, tío, Madrid, dixenlle que non a Daniel Guzmán a facer teatro en Madrid, dixenlle que non a un montón de cousas que igual me equivoquei, eu que sei. Por suposto, e a mellor faría de outra forma, seguramente, se volvese a facer, non sei. Ves o bo que é entrar na persona que nos conten estas cousas, porque eu vou moito a Madrid, eu son madrileño de feito, vou moito a Madrid e falo moito dos actores galegos. Falo moito de vos, falo moito de todos. Supoño que pasará o mismo con os actores murcianos, non? Pero é que ti me estás demostrando unha vez máis, me confirmas unha vez máis, me reafirmas unha vez máis que a cantidad de xente que está traballando que xa non é necesario estar en Madrid ou en Barcelona, sino que todo ten moito que ofrecer. Mira, eu neso creo que Fariña cambiou moito a perspectiva. Cando se fixo Fariña, se fixo con actores galegos e se demostrou que incluso funcionaba mellor así, sin grandes figuras, sin grandes nomes, sin grandes estrelas. Algo cambiou na ficción española. E de feito, despois do éxito de Fariña, Patria se fixo con actores vascos e non estaba previsto nun principio facerse así. Se iba a facer con actores de renome. E de repente decidiron que non, que mellor con actores vascos, que funcionaba mellor, que sonaba o idioma de verdade, que todo era máis creíble, que eran caras menos gastadas, entre comillas. E creo que nese sentido, hoxe en día, ti das unha patada en Murcia, ou en Cáceres, Pasará ou o en mesmo. Canarias, e saen Pasará o actores mesmo, excelentes. estou seguro. E en Galicia, por suposto, claro. Mira, para rematar, lo digo por ti, como galego, nacido en Vilagarcía, en la Ría de Arousa, ¿qué significa para ti a palabra amar? O mar, eso que tedes na Coruña aí diante, ou que temos na ría, para min é un fondo de pantalla magnífico. Eu vivo literalmente diante do mar. Eu vexo o mar todos os días desde as miñas ventás e é un lugar ao que necesito volver de vez en cando. Creo que podería vivir perfectamente unha temporada sin o mar. De feito, vivín en Santiago moitos anos e vivía perfectamente sin ver o mar a diario. Pero sí é verdade que agora que o teño diante e que o teño de frente casi a diario, pois home, é algo moi inspirador, moi bonito. Tamén che digo que chega un punto en que casi non lle prestas moita atención, como eu, cando vivía en Santiago pasaba diante da catedral casi todos os días e chega un punto que Que non mirabas que para ni ela. miraban para ela. No, te acostumbras, supoño. Pásame a mí con Riazor aquí. Claro. Que agora non o ves porque solo ves unha montaña de area, Eu acabo de pasear por aí e o que vi fundamentalmente foi unha montaña de area, non cheguei a ver o mar. É unha pena. Pregunto isto porque sé que fuches membro da plataforma de Nunca Máis, Sí. O que indica o grado de compromiso pola túa parte. E agora te pregunto outra palabra a raíz desto, al hilo desto. Que para ti a palabra Altri? Pois Altri é unha preocupación, é unha empresa portuguesa que como en Portugal non pode funcionar porque en Portugal hai tempo que decidiron que non se podían plantar eucaliptos despois de que tiveron unha terrible traxedia en Pedrogao Grande e é curioso porque eu pasei por aquel sitio onde morreu toda aquela xente en condicións terribles naquele incendio onde morreron atrapados polo lume daqueles eucaliptos. Pasei por ali, pasamos en dirección a Cádiz, íbamos a unha boda dunha amiga a Cádiz e íbamos varios coches e pasamos por aquel sitio e pasamos en silencio, en absoluto silencio, porque impresionaba pasar por unha zona onde sabías que morrera xente abrasada nos coches, nenos, familias enteiras, morreron ali. Desde aquela terrible traxedia en Portugal optaron por non plantar máis eucaliptos. Entonces, Altri ven aquí, porque aquí
se poden plantar eucaliptos e máis, cada vez se plantan máis, porque a xente ve negocio, porque o eucalipto medra rápido, e enseguida é negocio. O problema é que tamén arde rápido tamén. E a min preocúpame enormemente Altri por moitas razóns, porque supón a maior aínda eucaliptización de Galicia, por tanto, máis risco de incendios, máis problemas, máis desertificación, porque non acabo de ver claros os informes que se fixeron, ni me parece que se fixeran con demasiada transparencia, e porque vivo na Ría de Arousa, unha ría ao que desemboca o río Ulla, exactamente por Carril, unha ría que apenas produce xa, que casi non dá ameixas, da que desapareceu o berberecho, na que cada vez os mexiños son máis pequenos e piores, e me preocupa que por aí veñan litros e litros e miles de litros de auga, non sei se contaminadas, se recalentadas, e como. Non lle acabo de ver o sentido. Non lle acabo de ver o sentido, non entendo que por uns certos centos de postos de traballo, que non digo que non fagan falta, se poñan en perigo uns cantos miles. Non lle vexo o sentido, e como non lle vexo o sentido, pois me preocupa. Non esperaba menos da resposta, alégrome un É montón unha escoitártela. preocupación que comparte moita máis xente, claro. A maioría dos galegos. Moi ben, Carlos, pois de verdade que moitísimas grazas.